A bandeira de bateis Deputación da Coruña vivirá a súa segunda edición este sábado en Muros. O futuro do remo galego reunirase no Peirao Muradá para facerse co triunfo nas modalidades masculina e feminina. Este sábado 20 de xuño desenvolverase unha nova competición de remo no Peirao de Muros. O municipio será a sede da bandeira de bateis Deputación da Coruña coa celebración da súa segunda edición. O Porto Muradán reunirá a tripulacións das categorías alevín, infantil, cadete, xuvenil e sub-23 nas modalidades masculina e feminina. A proba está organizada pola Deputación da Coruña coa colaboración da Federación Galega de Remo e do Club de Remo Muros e arrancará o sábado ás 10:30 da mañá coa disputa das regatas clasificatorias. Xa á tarde, ás 4, será quenda das finais. Segundo as categorías, percorreránse diferentes distancias. Os alevíns remarán 500 metros, os infantís 1000, os cadetes 1500 e 2000 metros para os xuvenís. Esta cita xurdiu como unha aposta da Deputación da Coruña polo deporte base e polos clubs que manteñen vivo o remo, modalidade moi arraigada ao mar e a Galicia. Esta segunda edición da bandeira Deputación da Coruña de Bateis está aberta aos clubs de remo da provincia coruñesa que contén con licencia federativa en vigor. Cada club poderá inscribir a un equipo por categoría e modalidade antes das 12 da mañá do xoves 18. A Deputación entregará dúas bandeiras, unha masculina e outra feminina, aos clubs que finalicen a competición coa maior puntuación en cada apartado. As tripulacións máis rápidas das categorías recibirán tamén medallas.